Boa tarde, vamos continuar a xornada. Recordamos que pola tarde temos por unha parte a José Rosell, que vai falar sobre divulgar e interpretar a música medieval, e a continuación estarán Grasa Vieira López e Leticia Eire. Novamente, no seu caso, falando sobre o universo de Cantigas. Recordarnos que os conferenciantes que temos que asustarnos un tempo porque a sede sae o bar, é dicir, temos unha hora de conferencia e a continuación temos máis ou menos media hora, se todo vai ben, media hora non, 10 minutos. Xa me estaba mirando temos apenas un minuto, o sea que se eres podedes aquí un minutillo no final, mellor. E logo podedes no barco interpelaros directamente se queredes saber algo máis. Vale. Moitísimas grazas a eles por estar e a vos novamente por participar. Boa tarde. En primeiro lugar, agradezo ao Concello de Redondela e ao Concello de Cultura Galega a invitación a participar nestes
días en este moi importante e connotativo marco da literatura e da cultura medievais. Teño que pedir disculpas polos meus posibles erros na súa magnífica lingua, na que intentarei canalizar a miña contribución, pero como falante dunha lingua minoritaria e minorizada, creo que é a miña óbriga de probalo e as miñas disculpas por adiantar. En primeiro lugar, antes de abordar a divulgación e interpretación musical da música medieval hoxe en día, temos que ver que materiais, obras medievais, conservou a nosa tradición e que é o que estos preservaron do medieval. As representacións teatrais populares e tradicionais da lenda de Floripes e Fierabras son un caso paradigmático en Portugal, tamén en España, por suposto, pero sobre todo en la isla de Santo Tomé, en África, na México, en Perú e Estrada. Imos probar de ver temos un pequeno exemplo en Santa María das Neves, en o norte de Portugal. Moi interesante a disposición dos actores, que son xente da poboación. E a participación do público no espectáculo, moi activa. É a lenda de Floripes que libera aos cristianos. Estes son os cristianos con Carlomagno, estes son os moros. O que danza é Carlomagno. É unha única muller que é Floripes. Vean a distribución dos actores. Imos máis adiante. Sempre a mesma música. O tema da baixada. Imos a Floripes. Xa te contaste. Na illa de Santo Tomé, moito africano, pero os personaxes levan no escudo o nome o embaixador, Floripes, Fierabras,
E Floripes forma parte de un ritual máxico. Antes de sair, ungen con aloe e fan como un ritual. E todos os participantes no auto de Floripes de Santo Tomé levan gafas. Porque é o concepto de máscara. Gafas de sol, menos Floripes. Volvamos aquí. Ben, aquí tenéis a referencia bibliográfica, Portugal, en Santa María das Neves, o 5 de agosto, é o consello de ir, é divertidísimo. Aquí teñen o baile, que en realidade é a batalla. Aquí os personaxes, África, en Illa do Príncipe, aquí teóricamente teña que salir, pero non. Isto é Príncipe, tamén se falla en Filipinas, México, Perú. Esta é unha danza en México, tamén, de Floripes, e que curioso tamén esta danza paralela, sempre. E Pampacocha, en Perú, nos enseña que todo o auto de Floripes ten un traxecto tamén paralelo de un lugar a outro. E se analizamos a tradición da representación medieval, dicen que a representación medieval máis antigua de todas é a pastorada do País Vasco. Que curioso, tamén unha disposición para lá. É dicir, esta é esta disposición. É dicir, a tradición popular modifica, pon músicas, instrumentos, mas guarda sempre o medievalismo. Isto é o máis interesante desta tradición popular inconsciente. Volvamos á Idade Media. No século XII hai unha tensión intelectual entre os que reclaman a memoria e si a información que esta nos fornece debe ser preservada e divulgada no ámbito popular, ou si o coñecemento debe ser difundido máis aló do alcance intelectual e religioso. María de Francia, Bayes, Ovace, Crétin de Troyes, pregúntase se o coñecemento debe estenderse entre os que non pertenecen ao mundo intelectual, aristocrático ou dos clérigos. Todos eles fan bandeira de reclamar esta divulgación desde unha perspectiva tanto persoal, María de Francia, na súa subjetividade femenina, como unha labor ética ou un precepto moral que ten que ter todo intelectual. Entón, a pregunta que eu fixen para esta participación é: debemos conservar o patrimonio medieval? E por que temos que conservar? Paul Suntor, famoso oralista, citando ao filósofo Ortega Gasset, dice: a tradición é unha colaboración que pedimos ao noso pasado para resolver os nosos problemas actuais. Onde a memoria ten un papel esencial para o mundo contemporáneo, un propósito é utilidade práctica. A memoria está conectada en todas as áreas da cultura medieval, non só en textos religiosos, históricos, científicos ou literarios, sino tamén na música.
A conciencia da importancia de manter a atención no pasado reside, entón, nunha utilidade práctica. A metáfora medieval de nanos gigantes numeris incidentes, isto é, nosotros somos enanos que vamos nas costas dos gigantes. Os gigantes son a tradición clásica. E os nanos, enanos, non me lembro a palabra en galego, son o hombre medieval. E se cara non seremos nós tamén enanos que temos necesidade de estos gigantes clásicos e medievais para andar adiante? Esta é unha metáfora que tuvo un gran éxito Newton, por exemplo, na súa correspondencia con Robert Hooke, ou Stephen Hawking, onde Saunders of Giants a utiliza. Eu creo que cando nós cantamos a música medieval temos que ter presente isto. A música medieval non é só un entretenimiento. Estas liñas, a conciencia sobre a memoria, os preceptos éticos e morais de todos os intelectuais, cruzan diferentes disciplinas: musicoloxía, filoloxía, estética, representación teatral, epistemoloxía, todos eles en torno á difusión da lírica medieval hoxe. E o que eu propoño é unha reflexión sobre a noción de representación musical a través dunha serie de prácticas performativas de representación en diálogo cos sistemas de recepción de información actuais, a música e a cultura contemporánea. Non é sinxelo. E a pregunta que se fai a partir do tema desta intervención é: a representación musical do trovador lírico de hoxe en día é o interese actual por lembrar, estudar, glosar e interpretar musicalmente o trovador lírico va máis alá dos motivos estrictamente artísticos? Preguntámonos por que interpretalo e como interpretalo. Sabemos que no mundo medieval todo o traballo debía ser glosado e comentado, como leemos nos prólogos de María de Francia e de outros autores. Sendo consciente de que a obra medieval, e especialmente a do trovador lírico, implicaba significados ocultos que non necesariamente entendían todos, só os verdadeiros entendedores, os especialistas, que tiñan a contraclave, a contrachave, eles só podían entender e desentrañar un profundo significado que estaba vedado ao público sen formación literaria ou musical. Foi Gruber, un filólogo alemán, que atopou as chaves da interpretación da intertextualidade a partir dun versos de Geoffrey Rodin. E, máis adiante, engadimos as chaves de interpretación intermelódica. É moi sinxelo. E vou poñer un exemplo brutal. Imagínense no Alcampo un xoven que va con un carrillo con todos os produtos en un pasillo, e no outro unha moza tamén con o seu carro, e segundos antes de atoparse os tres escouten, están todos no cinema. Tan tararán, tararán, tatatán, tararán, tatarí, tararán. Que vai pasar? Que se van, coñecíanse, se enamoraron, ¿no? E se retroban. E tinta, tinte, tote, 7 notas, e vostedes ya saben o que va a pasar.
este é un recurso intermelódico. A música medieval está chea de todos estes recursos. E o público de agora non o comprende, porque non teñe, non ha visto Casablanca, la Casablanca medieval. A interpretación musical das cancións, das cantigas e dos troles atópase na encrucillada de dos xeitos. Un diríxese á obxectivación arqueolóxica, intentando desvelar os procedimentos musicais e performativos dunha representación estrictamente medieval, os puristas. Eu son. E a outra, aínda preservando a natureza medieval e a súa dinámica musical arqueolóxica, busca enfrentarse á recepción contemporánea do modo máis obxectivo posible. É evidente que o repertorio mal é susceptible de ser abordado a través de diferentes metodoloxías performativas. Todos hemos visto cantar cantigas con sombrero, sin sombrero, con guitarra, con zanfona. A práctica musical dos repertorios medievais debe levar a unha reflexión sobre o contexto social e intelectual da actividade tanto teórica como práctica. E de ambos podemos sacar conclusións bastante interesantes para analizar tamén o estado do noso mundo intelectual, así como a capacidade dos artistas, intérpretes e os espectadores actuais para asimilar a información. Esta práctica debe ir acompañada dun diálogo entre o intérprete e o público contemporáneo. O que realmente está en xogo é a visualización do poder da música, a poesía e a súa interacción no que buscamos casi como unha utopía. Asimilación dos repertorios medievais hoxe. Dende a popularización das grabacións sonoras, especialmente dos medios electrónicos e digitais contemporáneos, ocorre algo impensable na Idade Media. A reproducción múltiple e continua da música. Isto é imposible para a maior parte do mundo medieval, xa que unha persona, a diferencia de hoxe, unha persona medieval, escoitou unha peza musical se cada unha vez na súa vida. E a asimilación, a aprendizaje de o que o escoitou dependía da súa capacidade de memoria. A itinerancia dos xogais reduce as posibilidades de repetir as interpretacións. Este efecto e o factor mnemotécnico distancian o público medieval del actual. Hoxe non temos memoria. Necesitamos preguntarnos sobre o papel que hoxe xoga a recuperación de tradición oral da literatura medieval coa música e ata que punto está próxima á performance medieval. O obxectivo, desde antes xa, é unha recuperación arqueolóxica ou simplemente queremos difundir un ambiente sen moita preocupación sobre a legitimidade dos modos e exactitude do que diseminamos, do que divulgamos. E non estou falando só dun tema musical en termos de instrumentos, técnica vocal, ritmos, transcripcións, senón tamén de aspectos lingüísticos, fonéticos, ou simplemente de respecto aos documentos, aos manuscritos. Cando eu fixo o registro das cantigas de Santa María e Galicia, eu collí intérpretes galegos. Pero tiña moi claro que eu necesitaba personas que poderan interiorizar a lingua e a tradición lingüística. En realidade é un tema epistemolóxico, de método. É interdisciplinario. Xa ven que isto de cantar música medieval non é sincero.
teño aquí unas notas que vou pasar sobre a comunicación en presenza. Isto é un termo de Juntor que recolle Jerusa Pires Ferreira. É o que os franceses chaman la conferación, que a voz no momento de falar. Isto é o que temos que ter moi presente. Ben, transmitir todos os elementos do significado e da tradición cultural é obxectivo, pero o obxectivo é facelo hoxe, e temos que facelo fuxindo da actitude acomodativa das audiencias e intérpretes contemporáneos que gozan de interpretacións que se poden definir desde a perspectiva cinematográfica como peplums, el peplum musical que Jacques Schiller definiu como Sword and Sandals Films, ainda hoxe en Italia estas películas peplums chamanse sandaloni, a sandalia. En realidade, o que implica a interpretación do peplum é o medo do intérprete a confesar que calquera interpretación musical contemporánea é unha hipótese. Isto é, non podemos dicir nunca que isto era a música medieval, porque non a temos. Traballamos en hipótesis. Nosos resultados son hipótesis. Entón, é necesario un esforzo considerable de investigación. Non obstante, non podemos renunciar á investigación e á experimentación, xa que desta depende a continuidade e a presenza dos repertorios medievais no mundo cultural e artístico moderno. Diz Juntor unha tradición poética, digo en portugués porque é a traducción de Jerusa Pires, unha tradición poética só existe durável e fecunda se mantida ao mesmo tempo pela reminiscencia, o hábito e pelo esquecimento. Memoria e esquecimento. E apunta Pires Ferreira, a memoria colectiva luta contra a inercia do cotidiano, dinamizando fragmentos e que o esquecemento quer dizer, ao mesmo tempo, morte e retorno á vida. Segundo Juntor, a poesía medieval validada é unha verdade recoñecida como universal. Entón, pregúntense vostedes, por que todo o mundo fala de cantigas? Na América, na Alemania, na India, na África, Ciudad del Cabo, todo o mundo fala das cantigas, porque é un patrimonio universal. Aí a importancia. Entón, nosso objetivo é interpretar a lírica medieval, texto e música, sempre, de modo máis preciso para as nosas interpretacións actuais, abordando os distintos rexistros connotativos, a intertextualidade, a intermelodicidade, dos que gozaron no seu día. Ustedes me dirán, este é imposible. Bien, viron no vídeo? Comprendieron alguna cosa? Imos volver ao Vou pasar, estes son dos grupos que nos anos 60 fixeron a revolución da música antigua. Moi ben feito, moitísimo. Empezaron unos sistemas de experimentación moi fecundos.
mais o mundo económico apropiouse de estos sistemas e levoulos ao paroxismo. E non comentaremos máis. Pero, vostedes han escoitado seguro estas interpretaciones medievais con registros xudíos, sefardís, que bonito, árabes, non? Eu me pregunto, chega de niño a San Simón e ao señor de San Simón, si era un señor, non sei, e a señora lle canta unha cantiga con ornamentacións xudías. Vaya auga, directamente, porque o mundo cristiano non quere os xudíos. E ao mesmo tempo podía facelo con ornamentacións árabes. Non, é o mesmo. Entón, cando nosotros interpretamos esta música con estas ornamentacións, estamos facendo un error, un gran error. É unha cuestión epistemolóxica. Isto non quer decir que no ámbito popular, porque teñen que me disculparme, eu falo só do ámbito aristocrático, que é o ámbito que eu coñezo polos manuscritos e pola historia. Se cadra no mundo popular, fíxose alguna vez, non sei, podería ser, pero en un ámbito de clérigos, monasterios, castelos, non sería moi usual. Entón, isto posiciona, e tamén a introducción de elementos tradicionais, hasta certo punto, porque estamos falando dunha música aristocrática. Entón, a única concesión que eu faría, que fixe xa, é recoller tímbricas vocales tradicionais, pero non ornamentacións ou tamén esta moda de que todo medieval é farrir e todo sexo, non? Non é isto. Entón, temos que buscar un sistema de transmitir a xuventude, a nova generación esta música. E como facemos? Porque aquí non temos adolescentes, pero vostedes o saben, os adolescentes están moi longe de nos. Teñen outros sistemas de comunicación, de difusión. Entón, si verdadeiramente queremos divulgar esta música en un ámbito que non sea o dos fieles que van aos congresos como vostedes, temos a batalla perdida. Eu podolles contar o que fixen nas miñas grabacións. Creo que isto non funciona. Vamos a ver. Non funciona. Ben, podolles contar. Nos romances do Quijote, eu gravei 2 discos por romances de Quijote. Fui por La Mancha a gravar con Carlos de Ita, Molino, Berreas, na Coda dos Montesinos, fuimos a gravar O Silencio. E ademais introducimos voces, distintas voces, textos del Quijote. Isto é contextualizarnos. Nos trovadores catalanes, en un disco de trovadores catalanes, eu introducí unha seducción. É a seducción de flamenca. Flamenca, o marido está celosa, e la encierra
en unha torre. Entón, un amante a seduce. E como e cando a seduce? No momento de la paz de la iglesia, con una o dos palabras. Ahí vas. Despois de unha semana, ela pregunta: que planes? De que te quejas? Mormí a outra semana. Bueno, unha seducción que dura 3 meses. E eu no disco puse esta seducción. Pero imos ver a nova realidade da flamenca. Aquí. Sí. Na queixa, a masculinidade ella huye malamente. Erotismo y lágrimas. Estou seguro que chegarán a su casa e as comprarán. Rosalía declara que fixo este disco a partir do román de flamenca, desta novela que eu les comentaba. Ella colle o sistema dos pelos, a enfermedade dos pelos. Esa é unha nova dimensión. E vemos que éxito ten Rosalía. E se inspira en un texto medieval. Presentamos a traducción o mércores en Couceiro desta novela. Poden ler. Isto está facendo para esta novela medieval o increíble, que non hubiéramos imaginado nunca. Nas cantigas de Santa María, que ustedes es unha grabación que fixemos no 2006, que reeditamos no 2017 e que no 2018 deronlle el premio a el mellor disco da música clásica. Interviene Mercedes Peón, Ana Fernández Lavandeira, moitos músicos, pero tamén intervienen poetas galegos, moitos. Polifonía, mas non unha polifonía musical, polifonía de textos, de personas, de ruidos. Non teño aquí a grabación porque non nos funciona, pero en internet creo que temos. E quero deixar os 5 minutos de que me pide. O meu último traballo, que é unha película que eu fixe en Francia, do Cantar do Miño Cid. Gravamos en plató 8 horas e media, que é o que dura o Cantar do Miño Cid. E se sacou un CD con 45 minutos. 45 minutos en plató, con la gestualidade, pero tamén nos exteriores. Entón, imos a un sistema que Jenkins nos provee para transmitir información hoxe con as novas tecnoloxías. E dice Jenkins, para iso debemos aplicar
os diferentes principios dun sistema de comunicación, onde o elemento visual é o esencial. E voulles confesar unha cosa, eu normalmente sempre he visto de negro, pero os concertos sempre os fai de negro, sempre. E díxome, que medieval que estás? Non, eu con o color negro facilitei que tú imaginases o que tú querías. Entón, disfrazarse de medieval é contraproducente, porque o público non ten unha imaxe real medieval. A imaxe medieval, máis medieval, é da século XVIII. Mais que, porque na Idade Media os colores eran moi vivos. E para nós, fíxense hoxe, que temos 2 ou 3 personas con colores vivos, mas todo o resto son colores apagados. Non nos gustan os colores. A Agatha Ruiz de la Prada só le gusta guapo. Entón, dice Jenkins, debe haber unha expansión spirituality que implica a eficiencia das redes sociais como medio para difundir mensaxes e para que o público poda seguir a historia da mensaxe. Rosalía explica unha historia e continúa coa historia. Se necesita unha capacidade de profundización. Esta historia debe tener unha continuidade que implica credibilidade. Isto é, se tú inicias unha historia e non continúas, hoxe non te creo. Requerese continuidade, que continúe con multiplicidade. Tedes que facer non un produto, tedes que continuar con varios produtos. Juego de Tronos, por exemplo. Todas as series que necesitan máis. Laura Gallego, con sus novelas para os mozos e as mozas, necesita facer, continuar. A continuidade dun conto implica credibilidade na súa construcción. É necesario crear unha historia convincente. Necesita haber unha inmersión. A inmersión é a habilidade que o público sente na narración e que debería conducirnos a unha extracción, a poder que o público mismo poda exteriorizar esos elementos. Porque a líder de Ciudadanos, a que se presenta en Cataluña, que non sei por que non me viene o nombre, Arrimadas, ha estado denunciada por Juego de Tronos, porque en un cartel electoral adquirió a personalidade de porque este obliga al ingreso. E ademais, e despois está o concepto de world building, que construcción de mundos e universos. O público actual necesita crear ese mundo. Una construcción de espacios imbuidos de realismo, porque necesitan creer que eso es real. Por esos adolescentes métense de lleno en esos mundos e viven en esos mundos. Da mesma maneira que nos anos 60 e 70, na grande crisis, a xente vivía nos mundos da televisión, das series. Por lo tanto, non é necesario imitar, é necesario construir. Ese é o obxectivo da música medieval hoxe, e é necesario facelo
nunha representación audiovisual. Os concertos só son para os creyentes, como a misa. O público actual hoxe necesita a imaxe. Os nosos estudiantes estudian con YouTube, ya non estudian con Internet. Necesitan a imaxe e a oralidade. E eu teño dos exemplos paradigmáticos de esta difusión. Una é a produción do grupo O Corpo de Minas Gerais con cantigas de Martín Colas, no que interviene Carlos Núñez e Snicky, e este espectáculo Sen Mí do Brasil, que imos ver un fragmento. Sí, cualquiera de nosotros. Non sei se ven que arriba hai unos plásticos, ondas do mar do Vigo, se vistes, meu amigo. E xógase con un elemento que ha de feminidade textual, textos feitos por homes que cantan mulleres. E poderíamos comentar máis cousas desto. E, o último, imos comentar o primer vídeo que vimos. Vou facer moi deprisa, Este Donald Glover, que é un performance cantante, representa un tipo que foi morto cando indagaba a morte do seu fillo. Pantalones do Exército Confederado dos Estados Unidos. Estética hipster, cadenas de ouro, raps, baile trap. O xesto de Jim Crow é unha imaxe que se fixo nos anos 20 para ridiculizar os negros, que facía un actor blanco e baile guagua de África e o mundo ideal. Trap. O da sociedade en segundo plano, desenfocado, violencia. Episodio real: entra un blanco en una iglesia e ametralla a todo el coro. ¿Ves? Armas siempre la cogen con un paño, respeto a las armas. El blanco salió de la iglesia al lado de la policía, no lo detuvieron. Violencia. Mundo ideal. Violencia arriba, un suicidio de un negro. De la policía, uno de los 4 caballos del apocalipsis.
millones de descargas en 4 días. O sea, este es el parámetro del éxito de la comunicación actual. ¿Por qué? Porque todo el vídeo está lleno de referencias, me he pasado al castellano, está lleno de referencias intertextuales que o público non coñece, pero ve que aí dentro hai todo un contexto de significado. E isto crea curiosidade. E o noso objetivo é crear esta curiosidade nos nosos fillos e adolescentes. Moitas gracias pola súa atención. Poden facer preguntas se queren. Gracias porque ahora la sexta, que ahora la siesta. ¿Alguien quiere hacernos alguna pregunta? Hay que reflexionar mucho sobre el palabra, sino que lo hago, hay que darle cuenta. O que non pode ser cantar a música medieval de maneira hippie, non? O sea, pódese facer o que non se pode decir que isto é música medieval. Perdón. Claro, a ver, parece que o discurso está centrado na música. Sí. Pero falamos de cantigas. Perdón? Falamos de cantigas. Sí. E as cantigas medievais están transmitindo os mesmos valores que se poden transmitir, non se quere decir. Hai as cantigas de amigo que parece que teñen unha procedencia popular, femenina, de muller. As cantigas de amor e as cantigas de escambio. Aparte, as cantigas de la María dentro dese mundo dominado por a Iglesia. Entón, nas cantigas de escambio hai unha serie de... hai unha crítica social en outras cousas, non? Quer dizer que eu estou un pouco perdido porque falando para os adolescentes ou para os alumnos non tanto é a música, e a música claro, ten unha significa outra educación, non? Musical máis concreta, non? Sino a mensaxe, non? E nese sentido, si, bueno, a literatura como a historia é iso, palabras, non? Entón estou un pouco perdido nese sentido, non? Esta, eu considero que a música, digamos, que sería unha linguaxe máis específica. E o importante de toda esta transmisión medieval, tradicional, son as palabras. E o texto. E o texto. Sen dúbida. Claro, a música significa unha certa educación, ¿no? Pero, en principio, en canto as palabras, todos somos propietarios das palabras, incluso os adolescentes e os alumnos que están aprendendo, ¿no? Entón, nese sentido, bueno, non sei, ocurre-se agora, ¿no? Despois de todo este discurso, que o valor das cantigas medievais, amigo da amor, de escambio, incluso de Santa María, calquera texto medieval, está aí en xente, non? E non é tan difícil, conseguir que os adolescentes, bueno, hai que intentarlo, non? Non é simplemente poñer a cantiga e se está, non? Hai que traballar, non? Pero, bueno, simplemente quería decir que Vostede, con a música, o que asegura é a memoria. a melodía, sí. A memoria. Sí. Vostede consigue vehicular ese texto e que o alumno aprenda a memoria. Isto é importantísimo, porque entón interioriza a mensaxe. Un exemplo. Por que
eficiente a difamación. Si vostede está en unha cola de matriculación de universidade e o de atrás dice non te matricules desta asignatura porque este tío é malísimo. Dificilmente. Porque a oralidade. Pero a oralidade é tamén a garantía de veracidade. Entón, cando tú oyes, a mensaxe quedase grabada. E ese é un elemento que hoy non se considera. Entón, o máis importante, como vostede dixo, é o texto. Pero a maneira que tiñan os medievais de transmitir a política, a religión, o amor, era mediante textos con música. Sí, en ese sentido, claro, este vídeo tan agresivo, sí, de alguna manera, funciona y ten tantos millones de descargas precisamente por la música. No, con la imagen. Bueno, sí, aparte, evidentemente, no sé más, pero no funcionaba en la era de medio, digamos, no existía YouTube, ¿no? Pero a música también. Sí, pero es que un público de hoy non é un público medieval. Non existe, eu recoñezo, pero estou convencido que aínda temos que facer un esforzo para vehicular o que nosotros sabemos del modo que ellos reciben. Eso creo que sí. Eu continuaré facendo concertos e discos e tal, pero convencido de que a verdadeira transmisión é a da Rosalía. Esa é a verdade. Despois, cando dicen Rosalía ha dicho de flamenca, que es esto de flamenca? Entón, van comprar o libro, ostras, porque flamenca é unha novela erótica, non é só unha novela de celos. Hai un erotismo perverso do siglo XIII, muy interesante, y que Rosalía reproduce en el momento en que le pasa un paño al pecho del chico donde hay un tatuaje. Ese es el erotismo. Está muy bien hecho ese libro. Sí. Usted tiene un mensaje intertextual. Tengo muchos ejemplos de esto. Por ejemplo, una vista desde un avión, se ve una selva amazónica. Hasta ahí podría ser un documental del National Geographic. Pero usted oye, Valquirias, primer acto, ya sabe que está en la guerra de Indochina o en Vietnam. O sea, es fascinante los mensajes melódicos que se utilizan constantemente. Wagner, por ejemplo, en Tristán y Isolda, es desde el principio al final, pero es que después esta música la utiliza Buñuel y se utiliza para, en películas o imágenes de tríos, infidelidades, es fabuloso. Eficiente. Es la eficiencia pura de la música. Sí. Hay unos versos de Goytisolo que dice: yo te hice un verso para que te enamores de mí y tú te enamoraste del necio que te los cantó. Sí. Bueno, muchas gracias y...